Aí o tedes. Comprometémonos a súa devolución e así é. O neno Xesús pasará esta noite nun caixeiro de Compostela, como tantos outros cidadáns e cidadás anónimas. Esta realidade, a súa recuperación, a súa restauración no Obradoiro, preocuparábos moito e será inmediata. Porén, seguiredes en solución polos milleiros de familias que están a sofrer as consecuencias da crise económica construída como unha grande estafa pola banca e os seus políticos asuntos. As persoas non vos importan. Vivimos nunha sociedade na que só vos interesa a mercadoría. Importan vos os euros, o poder, a banca. Pero todas somos responsables. Esta sociedade que vos estamos a deixar organizar, sen valores. Unha sociedade basada na pobreza, na exclusión, na violencia, no vosso lucro voraz, na xenofobia, nos valores patriarcais e misóxinos. Unha sociedade construída contra a maioría social. Aí tedes, o voso boneco, desfrutádeo. Procurádeo por todos os caixeiros de Compostela. Nalgún deles estará, entre cartóns. Estamos fartos e fartas de vos. Dádesnos un noxo profundo. Rídevos de tanta miseria mentras poidades. Mais apurade. Pronto o conxunto da poboación espertará. Pronto a maioría social demandará outra sociedade radicalmente igualitaria, onde seredes un máis, onde os vosos privilexios virarán pó e meras lembranzas, onde ninguén espertará sen casa, sen traballo, sen saúde, sen acceso ao ensino, sen dignidade, sen respeto e sen calor das demais. Non nos resignamos, isto non é a fin da nada, un paso máis nesta historia de loita colectiva e popular que soñará o imposible, que soñará a liberdade e a igualdade para xa, e que será quen de realizar un por un todos os seus soños. Vémonos nas rúas, ata pronto daquela. O que río último, rí mellor.